Francisco Bermúdez ten moito que ver ca Escola de Gaitas de Ortigueira, e esta escola ca construción precisamente do noso instrumento tradicional, a gaita. Francisco, hola, boas noites. Boas noites. Como comeza todo isto da Escola de Gaitas e a construción deste instrumento? Bueno, en realidad é toda unha cadea, porque a escola fundou na Xavier Garrote no 75, daí, pois, no 78 empezouse co festival, empezouse co taller, e no taller, pois, entre eu, non por membro da escola, sino que eu estaba traballando na Coruña, chamarme para empezar con zanfoñas, eu era axustador montador, xa tocaba na escola desde son un dos fundadores da escola, e así empezou a cousa. Empezamos a traballar, empezamos tendo a luz, pero chegou o momento en que a cousa iba baixando en alumnado, fixemos zanfonas, pitos, requintas e gaitas. Eu empecé cas zanfonas, pero o que máis me gustou foi a gaita, entón encamiñeme por aí e seguín coa gaita. E a min tamén. O que pasa que o único que sei da gaita, Francisco, é que está afinada en distintas tonalidades, pero poucos máis sei. Eu quero que nos expliques un pouco cales son as partes principais da gaita e as partes esenciais, lógicamente. Bueno, a principal e esencial é o punteiro. O punteiro, que é esta peza que vai aquí. Sí. Despois, o sea, que é, vamos decir, a parte armónica. Entre que a armónica tamén é o ronco, que é unha nota pedal, que está dando continuamente, o que vimos sempre, bueno, pois é iso, o ronco, e pois son pezas suplementarias, para encher o fol, o soprete, e logo son as buxas. Aquí, neste caso, vemos que é unha gaita que está sin funda. Sí. Este é un fol de piel, vemos que parte de buxo, parte de pau santo, se é a gusto do consumidor, porque aquí hai que facer as cousas como que era o que vai a tocar. Claro. Xa digo, o principal é o punteiro. Hai moitos que din, ai, esa gaita é bonita, esa gaita é fea. A min, o da gaita bonita, a gaita fea non me vai. Sí. A mí vai, esa gaita toca ben ou toca mal. Claro. Está ben afinada ou mal afinada. Pero eu nunca lle podería encargar unha gaita de calquera madeira, por exemplo. Me diría que non. Se é madeira galega, a mellor galega é o buxo. É a máis barata porque é galega. Hai teixo e fereixo. O teixo é moi bonito, non ten sonoridade casi. O freixo é unha que se ve moito por aí, por os escaparates, unhas gaitas blanquiñas. En 12, 15 anos, esa gaita está apolillada, non vale para nada. O mellor é o buxo. Ora, despois xa ven de fora, esta, por exemplo, é de Pau Santo, en este caso é Pau Santo de Amazonas, Pau Santo de Río, Pau Santo de India, ébano. Ora, para min a reina das que veñen de fora é o granadillo. Dixéronme que non sendo en Alaska, en casi toda América hai gaitas de Francisco Bermúdez. Sí, é certo. Menos en Alaska porque hai, penso que non hai casi población, claro. Pero en toda América, si, donde máis teño feito é para Puerto Rico, hai un grupo grande de gaitas. Aprenderon un pouco da escola de gaitas de Ortigueira, que foi, cando se comezou no 75, a única e a primeira banda do mundo de gaitas. Teño recortes de prensa, teño, non sei, aparte, uns 800 aproximadamente, entre festival, escola e taller, donde din, pues, moitos franceses, incluso de Lorient, Arista, Refrexado, que nunca viron tal cousa, o sea, 30 gaitas tocando xuntas, era a primeira vez. Eso, pues, animou a moita xente, salieron escolas de gaitas e bandas de gaitas por todas partes, que era o noso camiño final. E cando considera vostede que esa gaita está definitivamente construída? Bueno, vamos deixar un mueble cando está perfectamente afinada. Perfectamente afinada. Sí. A gaita pode ser, o que dicía antes, pode ser moi bonita ou moi fea, pero a min onde vai é na afinación final. E despois, claro, tamén hai que mirar que se é para un rapaz, se é para unha persona maior ou para unha de mediana edad, depende tamén o soprido, porque hai cativos que casi non sopren, entón hai que preparar a palleta, pero iso xa é a parte do que é de salida de taller. Temos que rematar, Francisco, pero conteme ese proxecto que está comezando agora ou a piques de comezar sobre instrumentos antigos. Sí, teño un proxecto, fai poucos días, veo un señor, esta é unha primicia, é unha primicia, pouca xente sabe, o señor que quere facer instrumentos antigos, incluso falábame de facer un grupo tocando instrumentos anteriores ao ano 1730. Non galegos, o sea, de todo o mundo. Son instrumentos, eu encargaríame da parte de viento, porque é o que me estou dedicado agora,
a ver que é o que sabe dai. Se houber algo, pois, iso vos comunicaría. Pois claro que sí, sairá algo moi interesante, como sempre, como cada un deses instrumentos tradicionais que fabrica, que fai, que de alguma maneira vai pulindo Francisco Bermúdez. Moitas gracias e boas noites. Gracias a vosotros.